Compañeiros e compañeiras, que tal? Como estades? Moi bons días, moi boas tardes, é esa típica hora do día que non sabes moi ben como saudar, non? Son as 13:26 minutos, estamos en directo na canle de YouTube do Concello de Rianxo, nas redes sociais, porque hoxe, evidentemente, como xa é tradición nos últimos anos aquí no noso Concello, as súas majestades de Oriente van recibir a todos os nenos e nenas que non os puideron ver onte, porque xa andaban por aquí, fixeron noite no Concello de Rianxo, dixéronme que están encantados, pero hoxe estamos ultimando os preparativos do que vai ser esta gran recepción que terá lugar a partir das 5:30, abriremos as portas ás 5:30 do pabillón José Manuel Abuín Chema. Señoras e señores, a apertura de portas sobre as 5:30, aí teremos o Belén vivinte de Fogo Fatu, como tamén é tradición todos os anos, comeremos unhas rosquillas, tomaremos uns licor cafés con eles, pero ollo porque se o tempo o permite, se todo vai ben, porque aquí, claro, a min pasoume pipo un guión e aquí pon. En caso de choiva ocasional, que eu creo que é o caso, non, chove moito, pero de repente non chove. Entón, se vemos eso que hai ás 5:30, 6 non chove, pois intentaremos ir con toda a comitiva dentro do auditorio ata o pabillón para lucir esas carrozas que tanto traballo levan pasados nosos compañeiros de obras, así como outras agrupacións das que ao longo da tarde vos irei falando, porque hoxe aquí isto vai ser el Nova Más. Xa sabemos que Vigo ten o éxito das luces de Nadal, pero aquí en Rianxo temos o éxito da mellor cabalgata, eu creo que do mundo. Vou retar xa aos alcaldes, pois non sei, de outros concellos. Os de Boiro así xa non, xa me vou ir máis alá. Voume ir a retar aos concellos de Santiago de Compostela, ou da Coruña, e incluso vou dicir Ourense, Vigo, pois que anden con ollo, porque aquí dende Rianxo este ano imos pasalo moi ben. Onde estamos? Bueno, pois ultimando os preparativos, xa vedes o pabillón totalmente acondicionado, xa aquí van entrar unhas cantas persoas, imos facelo por orden, vanse abrir as dúas portas principais, as portas da entrada. Que tal, Chiqui? Que tal, amigo? Vanse abrir as portas da entrada, onde imos ir entrando de forma, pois, civilizada, vale? Non vale pasar uns por riba dos outros, escupirse, non, eso non, vale? Imos ir entrando pouquichiño a pouquichiño, e temos dúas zonas, temos a zona de pista e a zona das gradas. Entón, ata completar aforo, os reis non van marchar ata que todos os nenos e nenas de Rianxo, así como os adultos que queiran vir ata aquí, porque están todos convidados, evidentemente, pois pasen a recoller os seus caramelos e a entregarlle persoalmente a súa carta. Se todo vai ben, recordamos, ás 5:30 abrimos as portas, xa podedes ir entrando, temos a maravillosa representación do Belén vivinte coa asociación de Fogo Fatu, como xa é tradición, e a partir de aí, pois, decidiremos se as súas majestades do Oriente veñen en taxis, porque ahora en Rianxo temos moitísimos taxis, haberá que chulear deles tamén, ou se, pola contra, pois veñen nas súas carrozas. O que sí, hoxe vai ser unha tarde maravillosa na que agardamos que estedes todos e todas. E se non é posible, pois polo que sexa, temos catarro, non nos atopamos ben, porque hai moito catarro. De feito, eu hoxe estou así un pouco entre comiñas. Entramos no YouTube do Concello, como todos os anos, porque hoxe o conto é que a ilusión e a alegría chegue a todas as casas. Señores e señores, idemos poñendo cómodos, isto é un pequeno avance, imos ir vendo moitas cousas e, como non, cantando tamén, así que dentro vídeo. Sí. E descortesía e desobediencia chegar a estas portas sen pedir licencia, sen pedir licencia, sen pedir licencia, e descortesía e desobediencia. Felices festas os reises teñan vosas señorías, vostedes e outros máis con praceres e alegría, alegría, alegraina, vela e ven os tres reinados, vela e ven os tres reinados, todos tres en tres cabalos. Para onde van os reises, para onde camiñaban, para San Pedro de Muro
que ao rei se salumaba. Un ofereceulle ouro como rei do gran tesouro, outro lle ofreceron mirra como rei da gran partida, outro lle ofreceron cienso como rei do gran contento. Anda os santos lle dixeron, ai que rico ofrecemento. Felices festas os reises, son as segundas do ano, onde hai duques e doncelas, o rei tigue o aguinaldo, e nos tamén yo pedimos a este cabaleiro honrado, que a noite está moi fría, non se pode tolerar. Os zapatos valen caros, non os podemos danar. Caeu a folla da viña, caeu a folla da viña, viva os amos da casa, e vai a súa familia. Que pasa, compañeiros? Madre mía, pero como todo deixando o poli hoxe? A ti biches, pego ya absolutamente a todo, que si micrófono, que si escoba. Hasta trouxo unha mopa, porque dixen eu, hoxe terá que quedar o pabillón á altura de Rianxo, claro, non vou deixar así todo polo medio, pois terei que limpar un pouquiño, así veña, pero bueno, botar para lado, que despois xa ven Julián, o alcalde, que tamén se dá moi ben o de barrer. Chicos, son a 1:34 minutos, eu quero enseñarvos un pouco onde estou, non? Xa vemos que por aquí van pasar cousas, pero fixadevos ben porque este ano temos absolutamente todo, mira, a estrela que trouxo as súas majestades do Oriente a Rianxo, vale? Viñeron por esa estrela. Ao lado temos o que eu creo que pode ser o Castelo da Lúa, porque temos un castelo e arriba hai unha lúa, digo, algo representativo de Rianxo. Por aquí atrás, que isto non sei se pode enseñar, pero por aquí atrás hai cousas, pois aquí pon San Pedro de Vilas. Bueno, aquí parece que van pasar cousas. Non sei se isto é para tomarlle San Pedro de Vilas. Dai sempre ben troula. Bueno, xa vemos un fondo maravilloso aquí de luces. Vemos pois aquí as figuras que xa nos van acompañando todos os anos, maravillosas, unha árbore. Pero vos mirad o petate que hai aquí montado, porque será por cámaras, por xente traballando. Bueno, depois tamén temos a Bandín, que tamén veo hasta aquí. E mirade para aquí, porque este ano estreamos de todo. Bueno, tamén hai rayas, hai animais que non sei como describir. Mira, eu que xa vin por aquí. Os carameliños que non falten. Bueno, voulle levar un. Este é de Baltasar, espero que non lle pareza mal. Baltasar, lévame un. Que máis temos? Bueno, un cabaliño de mar, máis caramelos. Os cojins para que as súas majestades estén cómodos, A min este casi me sobra. Vou probarlle o trono. Este é o de Melchor, creo, ademais. ¡Qué maravilla, sí, señor! É o que nós chamamos problemas do directo, non?
porque se non fora directo non teríamos problemas. Mira, moitas gracias, compañeiro. Son as a 1:37, maravilloso, pois directo xa vedes, fallo ao micro, bueno, o de sempre, como sempre, todo vai ben. Mirade pa aquí, é cousa bonita fixeron este ano tamén. Este xa veu o ano pasado con nós, é verdad. Moi bonito, Aquí un trasgo aí lendo uns libriños. Bueno, aquí temos a Xacobo, bueno, saludar porque ten cara de que saleu onte. Compañeiro, como estás? Buenas tardes. Todo preparado? Todo preparado. Todo preparado por aquí. Voulle preguntar a Bandín, vai me dicir que ten todo preparado, depois vai fallar, pero bueno, non pasa nada. Querido Bandín, boas tardes, como estás? Ben, ben. A que liaches aquí este ano, Bueno, ainda hai que liar que tamén participas ti, non? Eu tamén? Claro, non. Que va? Sí, o lío é compartido. Isto vai ser un bo petate, compañeros. Bueno, aquí temos absolutamente de todo preparado, así que eu non sei que máis vos... Bandín, deixasme un mandiño ese para enseñar a xente da casa que tamén temos... A ver, como vai isto? Dalle un pouco, que se vexa que aquí hai ferro. Aí, mi madriño, este móvil. Aí, ponlle aí, Bandín, a funcionar. Claro que sí, home, claro que sí. Aquí vamos ter absolutamente de todo. 50.000 cámaras en directo. Un equipo de sonido que eu non creo nin que a panorama o supere. Unha pantalla que madera a min po salón. E hasta temos un rastro, por si ven, pois eu que sei, unha marea un pouco tal, pois hasta imos rastrear. Compañeiros, hoxe imos ter absolutamente de todo. Por qué? Pois porque estamos no mellor sitio do mundo, non é que o diga eu, sino que xa o sabedes todos e todas vos. Recórdovos, ás 5:30, apertura de portas do pabillón, e ás 6, se o tempo permite, que a ver, así en confianza, eu creo que non, pero que ao mellor sí, que ao mellor non chove. Se o tempo o permite, imos intentar facer dende o auditorio ata o pabillón. Así que vos ide atentos ás redes sociais, iremos vos contando todo, e, como a todos os anos, pois, hoxe aquí vai haber unha festa dos nenos, unha festa compartida, unha festa de ilusión, en onde? Pois no mellor lugar do mundo, en Rianxo, que non me creedes? Pois mira isto, mira que vídeo, que barbaridade de vídeo, Dios mío, increíble. Concello de Rianxo, luz natural. A ver, que vos vou dicir eu, para que, claro, a mí poñedesme este vídeo, a mí hasta me dá ganas de chorar, non sei se chorar e salir a correr por Rianxo adiante. A verdade é que estamos no mellor lugar do mundo e, aparte, temos, pois, o mellor alcalde do mundo, querido Julián Bustelo, amigo, boas tardes, días. Días, non, ainda non comemos. Ainda non se pode, claro, ainda non comemos. Entón, Os alcaldes comedes tarde tamén. sí, solemos comer Non tarde. precises máis de traballar todo o día. Bueno, hai de todo, Hai de todo, depende de onde vayas, non? Hai de todo, Aquí en Rianxo constame que de momento aínda hai ilusión por traballar. Home, malo sería tamén, non? O tempo que levamos e perdemos a ilusión xa, pois mal asunto. A ilusión témola e, ademais, nun día como o de hoxe, pois reforzase esa ilusión porque, bueno, pese que o traballo, bueno, se dá estes resultados e a parte da tarde con este pabellón completo de xente, de rapaces fundamentalmente, pois, bueno, pois un ve que o traballo que se fai pois ten esa recompensa que o pasen ben, non? A xente que hoxe nos acompaña. Mira, eu levo toda a semana dicindo por favor que non chova, por favor que non chova, por favor que non chova. E claro, eso non o podemos prever, pero tivéstedes o adianto de dicir vamos a adaptar isto para que chova ou non chova, non haxa un neno, ningunha nena en todo Rianxo que non poida entregar a súa carta na man aos reis. Realmente é unha lástima, non? É unha lástima non só porque, bueno, efectivamente, nós dun tempo a esta parte temos seguramente unha das mellores cabalgatas da zona, traballase moito para que así sea, percorrendo todas as nosas parroquias,
Pero claro, cando nos atopamos con estas situacións, pois non podemos poñer en risco, bueno, nin a integridade das persoas que participan na cabalgata, nin tampouco os elementos, non, cos que decoramos bueno, todos os vehículos que acompañan os reis. E ademais hai un traballo previo de moitos meses, que se empezou xa prácticamente a finais do verán preparando todo ese traballo. Entón, bueno, é unha lástima que non se poida ver todo ese traballo, pero vais a ver unha parte del aquí no pabillón. Temos a sorte de contar con instalacións onde nos podemos trasladar cando pasan este tipo de cousas. Entón, bueno, pues aquí hai unha boa representación dese traballo que se fixo, está todo perfectamente disposto para que as súas majestades se atopen o máis cómodas posible, e ademais tamén onte para que, bueno, se algún rapaz, algunha rapaza non podía hoxe achegarse a este pabillón, pois que tamén poidera achegarse aos centros culturais das parroquias, e ali tamén poideron, bueno, pois darlle as súas cartas aos reis, e falar un pouco con eles, sacar unhas fotos, etc. Non? Hoxe van vir aquí, está todo disposto como vedes, e, bueno, espero que todo saia ben, e agora se chove que chova, non? Como foron recibidos onte? Porque me consta que as aldeas se volveron encher de ilusión coa chegada das majestades, non? Creo que esa é unha parte que tamén é moi bonita, o de poder facer que non só o centro de Rianxo conte con esta actividade, senón que tamén chegue pois a aquelas persoas que ao mellor non poden ou non queren vir. Sí, no, está claro, ¿no? Unha vez que, como comentaba, unha vez que non podemos facer a cabalgata, que é achegar os reis a todas as, bueno, non a todas as aldeas, pero sí a todas as parroquias con ese fermoso percorrido, o que decidimos, un pouco de última hora, foi que os reis achegaran aos centros culturais, tamén coa axuda de comisións de festas das distintas parroquias, que se achegaran ali, que poideran, pois, saudar aos rapaces e rapazas, recoller as súas cartas, as súas peticións. Entón, bueno, pois que han podido achegouse, foi un momento fermoso, con bastante participación, o certo, os rapaces pasarono moi ben, moito seguro que hoxe repiten, porque a mellor non lle quedou claro a petición aos reis, entón repetirán, virán aquí para insistir. Entón, bueno, todo saleu ben, e hoxe estou seguro que tamén sairá. Abrimos as portas ás 5:30. 5:30 da tarde, comezamos xa co Belén Vivinte de Fogo Fato, como xa é unha tradición aquí na cabalgata de Rianxo. A partir de aí, como imos facer? Imos mirar ao ceo e imos dicir, a ver, por favor, que non chova, para poder ensinar un pequeno percorrido dentro do auditorio. Se non fose posible, imagino que os reis achegarán directamente ao pabillón, non? Sí, eso que está previsto, non? Bueno, se o tempo dá un pequeno respiro, ahora mesmo creo que despois do chaparrón que caeu non estaba chovendo nada, se o tempo dá un pequeno respiro, pues podemos facer ese pequeno desfile desde o auditorio ata aquí. Si está chovendo, bueno, vemos que pode chover en algún momento ese percorrido, virán para aquí directamente, bueno, trasladaremos aquí o que todo canto se pode, pues, por suposto o Belén Vivinte como sempre, haberá tamén actuación de Fogo Fato, con baile, con música e demais, haberá pues, tamén distinta animación aquí con música diversa, e pues, preparado para que recibirá as súas majestades, non? Entón, si podemos ter ese percorrido previo, pues fantástico, e se temos que prescindir pola chuvia, pues viremos para aquí directamente a partir das 6:30, inda que é certo que estaremos xa dende as 5 por aquí, pero a partir das 6:30 será cando se espera a chegada dos reis e pouco máis, a disfrutar da tarde. Como descansaron en Rianxo? Porque me consta que xa dormiron aquí, o sea, onte viñeron, xa fixeron noite en Rianxo. Fixeron noite, non sei exactamente onde, nunca o din. Non sei exactamente onde fixeron noite, supoño que non o trasladaron a efectos da súa privacidade para estar un pouco tranquilos. Sei que fixeron noite aquí, hoxe levantaríanse, bueno, non puideron facer moita cousa co tempo que está, pero prepararánse para vir a tarde ata aquí, e bueno, eu creo que cada vez que veñen os acollemos moi ben, e disfrutan moito de Rianxo, o cual, bueno, seguro que vai en beneficio dos rapaces e rapazas de Rianxo, porque virán máis contentos e deixarán máis cousas nas casas rianxeiras, non? Señoras e señores, creo que non o pode explicar ninguén mellor, querido Julián Bustelo, señor alcalde, vémonos pola tarde. Vémonos pola tarde. Citamos aquí tamén a xente, deixo traballar, que ainda vos quedará moito. Se citamos a xente das casas, recorden, a partir das 5:30 nós imos abrir a porta. Aquí vai haber un Belén Vivinte a cargo de Fogo Fato, como xa é tradición, pero a chegada dos reis calcúlase máis ou menos a partir das 6:30. Sairemos ás 6, se o tempo permite, dende o auditorio cunha comitiva real que eu creo que vai estar bastante chula. Señoras e señores, un ano máis, é un placer estar con vos e convidalos a vir a este maravilloso pabillón José Manuel Abuín Chema, que esta tarde volve a encherse de ilusión para todos os nenos e nenas de todo Rianxo. Moitas grazas. Son as 2 menos 14 minutos para ser exactos. Nada, en un par de horas, pois isto vai estar a tope, así que agardo velos aquí. Vémonos sempre e un biquiño.